determinadas celas dunha folla de cálculo e como protexer unha folla. De maneira predeterminada, todas as celas dunha folla de cálculo están bloqueadas. Se eu me vou con toda a folla seleccionada aquí a formato, vedes que o botón de bloquear cela está activo. Entonces, todas as celas desa folla de cálculo están bloqueadas. Para eu protexer determinadas celas dunha folla de cálculo, teño que desbloquear primeiro toda a folla de cálculo, porque senón, cando protexa esas celas, como toda a folla está bloqueada, non vou a poder modificar toda a folla en vez de determinadas celas. Imaginadevos que eu quero, neste exemplo, solo protexer aquelas celas que conteñan o total dos soldos. Primeiro teño que seleccionar toda a folla de cálculo, desbloqueala, despois seleccionar, vale, as celas que quero protexer, bloquealas e despois protexer esas celas. As protexo mediante unha contrasinal. Aquí me permite distinguir que cousas poden facer os usuarios desta folla de cálculo. Vedes que hai diferentes cousas: seleccionar celas bloqueadas, seleccionar celas desbloqueadas, aplicar formato a celas, formato a columnas. É dicir, eu aquí selecciono as cousas que poden facer os usuarios que teñan a folla de cálculo. Selecciono, vale? Volvo a poñer a contrasinal e agora estas celas de aquí están protexidas. Vedes? Non se poden modificar. Entonces, eu e todos os usuarios que teñan acceso a esta folla de cálculo non poden modificar as celas que eu protexín. Sin embargo, as celas, por exemplo, colindantes, sí que poden. Tamén podo protexer toda a folla de cálculo enteira. Para protexer toda a folla de cálculo enteira, teño que ter bloqueada toda a folla. Ao revés que para protexer solo determinadas celas, se eu quero protexer toda a folla de cálculo, teño que ter, vale, seleccionada toda a folla de cálculo, bloquear toda a folla de cálculo e despois protexer toda a folla. E agora toda a folla de cálculo está protexida. Como vedes, non podo modificar ningunha cela da folla de cálculo.